A violencia e a opresión que sofren determinados colectivos reflicten unha realidade preocupante na que certas identidades de xénero, orientacións sexuais, etnias ou crenzas convértense en branco de ataques. Estas formas de violencia, ben sexan físicas, verbais ou simbólicas, perpetúan un sistema de discriminación que non só agrava a vulnerabilidade das persoas afectadas, senón que tamén erosiona os valores fundamentais que deberían estar presentes nunha sociedade diversa e plural. Os discursos de odio son unha manifestación desta violencia da que falaba ao comezo. Para axudarnos a entender mellor o que son e a situación en España, falei co avogado Miguel Vieito, que conta cunha ampla experiencia asesorando a colectivos vulnerables neste eido. Os discursos de odio, desde o punto de vista xurídico, son, por dicirlo de algún modo, unha modalidade ou un subtipo de delitos de odio. Os discursos de odio son un tipo penal específico, ronda por alá polo artigo 510, se alguén non quere buscar. Simplemente son manifestacións que atentan contra un grupo pola súa simple existencia como grupo, non? Ou que buscan denigrar, menospreciar ou humillar a unha persoa pola pertenza precisamente a ese grupo. A diferencia de outros delitos, os discursos de odio, os delitos de odio tamén, digamos, non son unha acción individual contra unha persoa considerada como individuo, non? Aquí a colectividade, o grupo ao que esa persoa pertence é clave para identificar ese grupo, non? O Código Penal, que regula estas figuras dos delitos de odio, coloca o ámbito, bueno, digamos, nos termos moi amplios, busca protexer moito. Por eso recolle grupos, pois, desde a liberdade religiosa, ideolóxica ou de conciencia, orientación e identidade sexual, etnia, orixe nacional, bueno, coloca os términos bastante amplios, non? Coa idea de protexer a maior parte de colectivos posibles. Os delitos de odio, polo tanto, inclúen os discursos de odio, pero tamén moito máis. Son unha categoría relativamente recente, ademais, no noso dereito penal, que busca eso, precisamente amparar. Por que aparecen ou por que buscan amparar? Bueno, porque as solucións que tiñamos antes non eran efectivas ou non eran suficientes, non? Tiñamos agravantes, e seguimos tendo, agravantes por odio de delitos habituais, non? Pois, por exemplo, un caso no que se ve moi evidente é o caso de Samuel, na Coruña. Un asesinato brutal, perpetrado por moitas persoas con un motivo de odio subyacente abaixo. O asesinato de Samuel é un delito de odio? Non. É un delito de asesinato con agravante de odio, que para nós non é exactamente o mesmo. Os discursos de odio, os delitos de odio son o que o Código Penal regula alá no 510, ou 510 e seguintes. Por exemplo, algo que non é unha manifestación directa, pero que tamén recollen os delitos de odio, pois a elaboración de materiais que atenten contra a dignidade das persoas. Que tipo de materiais? Pois bibliográficos, por exemplo, non? Determinados volumes que apareceron en determinadas escolas do país, por exemplo, non? Se cuestionaba que as persoas menores de idade pudesen manifestar identidade sexual. Pois eso é un delito de odio, potencialmente un delito de odio. Destruir a propiedade dunha persoa pola pertenza ao seu colectivo é un delito de odio. Pois rajarlle as rodas do coche ou ir a facer destrozos no seu portal porque eu sei que vive ali unha persoa racializada, por exemplo, pois é un delito de odio. E hai máis. Hai incluso categorías un pouco xenéricas para meter comportamentos que non caberían nas anteriores. A violencia pode manifestarse de diversas maneiras. Física, o que implica danos corporais, verbal, a través de insultos ou ameazas, e simbólica, mediante actos ou representacións que reforzan estereotipos e discriminacións. O dereito deuse conta en determinado momento que o que tiñamos non era abondo, e o dereito en ocasións vai un pouco lento, bueno, hai que entender tamén as súas dinámicas, chega á conclusión de que, precisamente o que ti estabas comentando, non? Que a violencia física pois non é a única, hai un catálogo moi enorme de violencias. Non? Un pequeno matiz. Non todo o dereito pasa polo Código Penal. Que o Código Penal non regule algo non quere dicir que non estea castigado en dereito. Non? Simplemente pois, que a fonte de castigo pois, será outra. Será unha lei administrativa, será unha lei civil. Non? Pero o Código Penal non está para todo. Nós en dereito, de feito, dicimos que o dereito penal ten un principio de intervención mínima, é dicir, ali onde non poida estar, pois que non este, porque é a reacción máis grave que ten o Estado, non? Pero ainda con eso, ainda con esos condicionantes, sí que se dá conta de que hai cousas máis alá de protexer, non? A humillación ou o menosprecio deliberado contra os colectivos, e incluso tamén cun foco especial na violencia en redes sociais, por exemplo, están tratados. Nunha das modalidades de delitos de odio, pois é unha modalidade agravada que o delito se cometa pois, en redes sociais, por exemplo. E iso é relevante.
Mais, como podemos exercer o noso dereito? O maior problema, a veces, dos delitos de odio, bueno, digamos que o problema se podría colocar en varios puntos desa cadena, non? Varios elos da cadea. Un dos problemas ou un dos puntos de mellora, por dicirlo así, é a alfabetización da poboación. Hai xente que non sabe que está sendo víctima dun delito, porque normaliza a violencia, porque vive esa violencia todos os días e non lle dá maior relevancia. Co cal é moi difícil que denuncie ou que levante a man se non sabe que aquilo que lle pasa é ilexítimo, que non debería estar soportando, non? Hai un déficit formativo tamén que se está, é de xustiza dicir que se está corrixindo nos últimos anos nas forzas e corpos de seguridade do Estado, que non sabían bregar con estas cousas e non sabían moi ben vehiculizar as víctimas a veces. Insisto, se está corrixindo, hai actividades formativas ao respecto. Tamén na xudicatura en Fiscalía, que, ao meu ver, hai moitos puntos que criticar sobre a súa abordaxe aos delitos de odio, pero, é importante saber que algo é un delito de odio. Intento explicar brevemente por qué. A investigación dun delito, calquera, ten unha serie de pasos determinados. A investigación dun delito de odio non é igual que a investigación dun delito calquera. Hai que aplicar ou hai que buscar, así o dicen os manuais de intervención policial do Ministerio do Interior, hai que buscar os indicadores de odio. Hai que buscar, cales foron os ítems de odio que se detectan aquí. E os manuais policiais do Ministerio do Interior dinnos se hai algún indicador de odio ou a víctima pertence a un colectivo, por exemplo, que eso sería un indicador de odio, a investigación policial ten que orientarse deliberadamente a confirmar ou descartar que é un delito de odio. É dicir, a policía vai investigar diferente. A Fiscalía vai digamos, a promover proba de maneira diferente. Diferente como que? Pois diferente como albiscar, por exemplo, ou investigar, por exemplo, o perfil nas redes sociais da persoa agresora. Porque se tiña antecedentes, pois de estar lanzando bulos ou mentiras ou agresión online contra colectivos, eso vai ser relevante. Investigar a que grupos sociais pertencen tanto vítima como agresora, porque se eu son unha persoa que pertence a un colectivo LGTBIQA+, pois eso é relevante tamén a hora de definir un delito de odio. E eventualmente a persoa agresora acabará con máis pena, porque se aplicará un agravante por odio ou porque se aplicará algún dos delitos dos 500 veces seguintes. Non? Co cal non é baladí, é moi importante. Agora, se a policía non ten información sobre isto, pois nunca vai a investigar isto como un delito de odio. Se a víctima non o percibe como un delito de odio, pois tampouco vai a saber identificar os ítems de indicador de odio. Non? E iso é moi importante. Parte do que facemos agora, ás veces, nas formacións sobre esta materia é precisamente falar con persoas da cidadanía ou futuras víctimas ou posibles víctimas ou persoas de colectivos de cales son os indicadores de odio. A que cousas deberían estar atentos ou atentas cando, Dios non queira, son víctimas, non? Pois, porque son importantes, por exemplo, relatalas no boletín policial, no boletín de denuncia. Pois, no caso de Samuel viuse outra vez, tiro do mesmo exemplo. Hasta que os testemunhos non manifestaron que houbera berros antes da agresión, eso era un homicidio normal, un asesinato normal. Entre comillas, o de normal, vaya. Sí. Pero cando detectamos ese indicador de odio, aí foi cando alguén dixo ostras, espérate porque pode haber un agravante de odio aquí, non? Pero hasta ese momento non tiñamos nada. Estes son algúns dos indicadores que ti podes ter para saber se estás sendo víctima dun delito de odio. Se recibes insultos ou ameazas baseadas na túa etnia, orientación sexual, identidade de xénero ou religión. Se recibiches agresións físicas, así como mensaxes de discriminación ou exclusión, xa sexa en espazos físicos ou en redes sociais. Se recibes danos materiais nas túas cousas ou nos espazos que ocupas, como os centros de apoio, no caso do colectivo LGBTIQA, ou de persoas racializadas, ou como os centros de culto no caso das religións. Se recibes discriminación laboral ou te negan o acceso a determinados servizos. Quizáis tamén pode axudarche a coñecida como pirámide do odio. Na base, que sería o máis común na sociedade e o que sustenta todo o demais, están as actitudes que normalizan a discriminación. Ademais do dano evidente que poden causar, tamén son moi perigosas porque, aínda que non necesariamente se vayan traducir en accións en todos os casos, son os pensamentos necesarios para que esas accións violentas se leven a cabo. Por exemplo, pensar que as persoas do colectivo non deberían adoptar ou creer que unha orientación ou unha identidade é unha fase. Tamén pensar que as persoas de certa etnia son menos intelixentes ou creer que os seus costumes son inferiores.
O seguinte paso nesta pirámide serían os actos de prexuizo, que inclúe o uso de linguaxe despectiva e burlas. Un exemplo serían as persoas que evitan relacionarse con outras ou coñecer a súa orientación sexual, ou as que comparten memes en redes que ridiculizan ou estigmatizan as persoas trans ou as persoas de certa etnia. O terceiro chanzo é a discriminación directa. Por exemplo, negarse a contratar a alguén por ser parte do colectivo ou porque o seu nome non soa de aquí, negarse a alugarlle unha vivenda ou prohibir que unha persoa trans use os baños que corresponden á súa identidade de xénero. O penúltimo paso é a violencia, ben sexa física, verbal ou psicolóxica. Algúns destes comportamentos inclúen atacar a alguén, destruir propiedades dunha persoa do colectivo o que se quere agredir ou asociado a ese colectivo. Tamén entraría nesta categoría pintar un grafiti homófobo ou racista nunha casa onde se saiba que vive unha persoa pertencente a estes colectivos ou nun negocio. E xa a cúspide da pirámide é o exterminio, algo que acontece nas sociedades nas que a homofobia ou o racismo están institucionalizados. Aquí onde entran os xenocidios, as limpezas étnicas ou os linchamentos. Ademais, como ben explica Miguel, a formación das persoas que atenden as vítimas é fundamental e algo que se debe exixir como sociedade. Sí que foi problemático, ou polo menos os colectivos, o asesoro a varios colectivos, sí que o vivimos como problemático en moitas ocasións, sobre todo a falta de formación policial. Por qué? Porque na línea do que comentabas ti causaba moitísima victimización secundaria. É dicir, un dano que se sumaba ao dano mismo de ser víctima dun determinado delito. Se vou a policía e se rin de min, ou se vou a policía e me din váyase usted a súa casa porque isto non é delito, isto faime dano. Aparte de moitas outras consideracións, faime dano. Isto é victimización secundaria. Isto sí que existía, non? Ou delitos que chegaban á fase de, bueno, pasaban á fase de instrucción e a instrucción é a investigación xurídica, non? A investigación penal neste caso. E se archivaban, porque non había prova suficiente, non había indicios de prova, non? Isto sí pasou e sigue pasando. As formacións que existen, moitas delas, para forzas e corpos de seguridade do Estado, bueno, poderían mellorar, por dicirlo así. Hai forzas e corpos de seguridade de ámbito local, as que sí que se ten feito formación. Por exemplo, Santiago de Compostela é pioneira nisto, leva, pois, non falo de memoria, creo que 3 anos formándose nesta materia, consecutivos, ademais, isto é de valorar, pero outras cidades non teñen esta formación. Bueno, é de prever que a cousa evolucione, non? É que cambie, sobre todo coa entrada en vigor da lei trans, que máis alá do contido máis publicitario ou máis en prensa, pois ten un apartado moi forte de formación, seguirá mellorando. Agora ben, sí que é certo que as faltas de formación provocaron, bueno, moitas persoas que quedaron no camiño. Isto fai que as denuncias sexan menos ou que a situación pareza menos grave do que é o que coñecemos como infradenuncia. E é tan así que temos estudos en ámbito estatal e en ámbito europeo que nos falan dun fenómeno que para mí é o máis problemático con respecto á violencia, non? Que é a infradenuncia. Infradenuncia danos datos como que entre o 89 e o 96% das conductas violentas cara a persoas do colectivo LGTBIQ+, nunca se poñen en coñecemento de ninguén. É dicir, 8 ou cada 9 agresións físicas, verbais, económicas, nunca se poñen en coñecemento de ninguén. E ninguén quere dicir meus pais, o centro escolar, persoal sanitario, fiscalía, forzas e corpos de seguridade. Ninguén. Os motivos. Hai un estudo europeo do ano 2015 que fai enquisa sobre os motivos, e un deles é este. Tenía miedo de que se rieran de mí. Non sabía onde colocar a denuncia. Non sabía cales eran os pasos posteriores á denuncia. De feito, bueno, para algún dos colectivos para os que eu teño o prazer de facer ese asesoramento, empezamos con as actividades de formación nesta materia precisamente despois de ver ese estudio. De dicir, ostras, temos que colaborar ou facer algo para que a cifra de infradenuncia reduza, porque senón isto é insostenible, non? Vímonos en situacións nas que, bueno, podíamos intentar facer algo porque o ordenamento funcionara un pouco mellor, non? Pero isto sí pasa e seguirá pasando. Ollo, non só co colectivo LGTBIQ+. A infradenuncia é, digamos, un fenómeno transversal en calquera persoa en risco de exclusión. Pasa igual coa discapacidade, con cifras un chisquiño máis baixas, pero superiores ao 80%, por exemplo. Pasa coas persoas racializadas. Bueno, xa digo, é un dato transversal e que afecta ou que se
que se pode detectar obxectivamente en calquera colectivo. Un caso que se pode entender tamén ben. Uns pais que solicitan cambio de nome e sexo rexistral con respecto a unha das súas fillas. Ese cambio solicítase. E ese cambio, imagina que tarda máis de 1 ano e medio en tramitarse. Non só iso, senón que cando vas ao xulgado, a funcionaria te trata fatal. É pouco menos que te insulta directamente a ti e a tua filla. Chegas á entrevista ca xuiza e a xuiza ten a túa filla hora e media preguntándolle que color te gusta, con quién juegas, tienes novio, tienes novia, unha rapaza extraordinariamente pequena. Non recordo a idade que tiña, pero creo que 9 ou 10 anos. De que color te gusta vestir? Hora e media. Unha entrevista en sede xudicial no despacho dunha xuiza. Con moito que pode impresionar iso. Esa familia sae do xulgado o día da entrevista ca xuiza e di isto é inadmisible, vamos a presentar a denuncia, Dios mío, isto non se pode permitir. Bueno, pasan 2 meses e chega o auto estimatorio, é dicir, danlle razón, o cambio de nome e sexo está concedido. Que fai esa familia? Non denunciar a nadie. Porque o único que quere a veces unha víctima é que a deixen en paz, seguir ca súa vida e non seguir con esa carga durante meses adicionales. Non? Hai un fenómeno tamén documentado que é o hartazgo ou cansancio da víctima. Mira, estou hasta arriba, non quero máis. Quero vivir a miña vida tranquilo, se me teño que meter baixo unha pedra, métome, porque non quero máis desto. Non? Eso tamén xoga na infradenuncia. A infradenuncia, cando eu explico a veces as consecuencias de denunciar, eu intento ser honesto cas víctimas. Mira, estos son meses de pleitear, se tes asistencia xurídica gratuita, ben, pero se non, son tantos recursos económicos en pleitear e o resultado é incerto, porque a nadie se pode garantir un resultado. Co cal, bueno, pois moitas ocasións se dá o paso atrás. E hai familias ás que lle explicas que podes encargarte diso, que non tería custo, incluso, que, bueno, faz calquera esforzo posible, humano e divino, e aínda así non quere. Co cal, como vai haber cifras de violencia no país? Nos a veces temos xuntanzas con algunha administración que che di, bueno, pero es que a mí non se me queja nadie. Eu, bueno, pois, non sei, pero igual analiza porque non se che queixa nadie, non quere dicir que o estea facendo perfecto, non? Ollo, todo isto prevese que cambie coa lei trans. A lei trans sí que, bueno, creo que é relativamente consciente de todo isto e intentará supor algún cambio, pero, bueno, o certo é que leva máis camiño dun ano en vigor e non cambiou a rotación do planeta. O planeta sigue sendo o mesmo e os fenómenos siguen sendo parecidos. A lei trans é importante porque afronta os delitos, os comportamentos que poderían ser delitos de odio desde o punto de vista administrativo. É dicir, non fai falta ir ao xuiz. Non tes que ir a un tribunal. Co cal, non gastas tantos cartos, non gastas tanto tempo e pode haber un castigo final. Eso é boa idea, de maneira potencial. Agora, as conductas que castiga a lei trans non son moitas, son bastante poucas. Co cal, creo que se puido xerar a expectativa de espérate que vean a lei trans e agora sí que se vai a castigar todo, non? E non. Hai cousas que non se van a castigar coa lei trans nunca. E outras que teñen un diseño un pouco extraño. Unha das que se castiga é a victimización secundaria, por exemplo. Agora, non se castiga, por exemplo, increpar a alguén na rúa ou insultar a alguén na rúa, humillalo, desprecialo, non se castiga. Chegando a este punto, quizáis te preguntes se o poder adquisitivo e a capacidade económica xoga un papel aquí, como me preguntei eu. Pode xogar un problema a hora de ter, bueno, quizáis un asesoramento específico nun determinado momento. Agora ben, ese potencial problema inicial, a verdade é que se está solventando ou intentando solventar. ¿No? Como? Pois cos asesoramentos que fan os colectivos. As asociacións do país que se dedican a isto, pois Arelas ou Avante, ou Nos Mesmas, ou Les Coruña, ou, bueno, todas as que operan no país, fan asesoramento e fan moi ben, ademais. Súplese tamén coa función que están tendo, sobre todo uns anos para cá, os CIM, os Centros de Información á Muller, que tamén dan asesoramento nesta materia. Algúnha cidade concreta que ten servizos de asesoramento, por exemplo, a Coruña. Pontevedra, no seu día, tamén tivo servizos de asesoramento. E para as accións xudiciais, para algunhas delas, hai asistencia xurídica gratuita ou asesoramento no que se chaman oficinas de atención á víctima dos xulgados. Digo, asistencia xurídica gratuita non para todo. Para algúns pleitos é sempre que cumpla os seus criterios de renda. Hai marxe de mellora na asistencia xurídica gratuita? Sí. Sobre todo, por exemplo, na miña opinión, con respecto ao asesoramento de persoas menores de idade en algúns supostos. Pero existir existe. E o asesoramento que dan os colectivos é, diríxe, de primeira orde, de primeira calidade.
Non hai pero que poñes. Ao final, a maior porta de entrada de casos de violencia seguen sendo os colectivos. Por qué? De novo, pois, os sesgos relacionados coa victimización secundaria, relatos de experiencias previas en organismos ou institucións oficiais, fan que moita xente non se acerque ali. Por exemplo, tamén, cando a situación de violencia se produce con persoas en situación administrativa irregular, bueno, pois, que pretendemos que vayan á policía, non van a ir á policía, porque é o órgano que eventualmente os vai sancionar ou vai a ter unha orde de expulsión, bueno, en fin. Pero sí van a ir a un colectivo. Digamos que son unha maneira máis relativamente amable de ofrecer asesoramento. Ollo, isto é, bueno, isto é unha perorata un pouco fora de lugar, pero teño que dicilo. Facendo asesoramento moitas veces de maneira gratuita e sin apoio institucional. E isto é xusto e hai que dicilo. Moitas veces sin apoio institucional e moitas veces levando moito máis ao lado honorable. É dicir, facendo un sacrificio en tempo, esforzo e recursos extraordinario que non lles correspondía. Hai veces nas que o odio que se recibe en redes sociais pode parecer máis intenso que nos espazos públicos, xa que o contido discriminatorio e violento acaba propagándose de maneira viral, amplificando o seu alcance e impacto en minutos. Ademais, as persoas que difunden este tipo de mensaxes aproveitan o aparente anonimato das redes. A sensación de anonimato moitas veces nas redes é máis aparente que real. Hai xente que, bueno, pensa que por ter un nick xa nadie os vai seguir, non? Bueno, creo que está subestimando enormemente tanto a Policía Nacional como a Guardia Civil, que teñen equipo e brigada de delitos tecnolóxicos extraordinariamente ben dotados, ben capaces de facer o seu traballo cos medios que teñen, e chegan aos lugares. É dicir, hai rastreo de IPs e outras cosas técnicas que se me escapan, e a verdade é que sí que se chega a detectar os agresores e agresoras. O rapaz de 25 anos de Santa Comba que pensa que é máis listo que a Brigada de Delitos Tecnolóxicos, sinto moito, pero non é. Non. Bueno, está moito na cidadanía, na voz popular que a policía é tonta. Bueno, non é. Xa vos digo que non é. Desde logo que non. E sí que se chega. E ademais, onde non se chega, as plataformas, por moitos motivos xurídicos que quizá non teñamos tempo de entrar, as propias plataformas están preocupando duns anos para cá en poñer mecanismos de acción contra esta xente. Non? X, antes de Elon Musk, máis que agora, quizáis, pero bueno, X, Meta, que é digamos, a matriz de Facebook e Instagram, están tendo mecanismos internos de reacción contra isto. Pues cancelan contas por IP, é dicir, a conta que tes agora e a que poidas crear desde o mesmo ordenador ou desde o mesmo dispositivo móvil, bueno, teñen un pouco máis de rapidez a hora de censurar comentarios. Bueno, a verdade é que se están movendo, de novo, non por vontade propia, senón porque o dereito dice está obligando. Pero o certo é que sí, onde non está chegando a xustiza van a chegar a outros medios, eso desde logo. Centrándonos exclusivamente nos delitos por razón de orientación ou identidade sexual, esta é a situación. Os delitos de odio por motivo de orientación ou identidade son os segundos en produción, se non me equivoco, despois dos motivos raciais ou étnicos, e son os que máis crecen. Ollo, crecen ademais cas características cas que crecen. E explico unha delas para que se entenda. O primeiro lugar de produción é a vía pública. O segundo lugar de produción é a casa. Bueno, dos lugares nos que non debería suceder tanto. O primeiro deles, pola propia comunidade, pero tamén pola exercizo de forzas e corpos de seguridade do Estado, é dicir, se hai policía, pois para iso está, non? E o segundo, porque é unha historia que en colectivo, sobre todo de menores, é bastante habitual, que é que a violencia sexa exercida por algunha das persoas que exerce a representación legal ou por algunha das persoas da familia. As familias non sempre apoian. En algunhas experiencias dos colectivos, se tomamos unha serie de casos, as familias nunca apoian ou moi pocas veces apoian, non? Noutras veces, desde logo que sí, pero digo que é relativamente habitual que a familia non apoie. Eso é problemático. Problemático porque se nos decatamos na infradenuncia que comentábamos antes, hai moitos factores para que unha persoa non denuncie, pero imagina esos factores o seu crecemento con respecto a persoas menores. É dicir, se unha persoa adulta non sabe onde ten que ir, imagínate un menor. E sinto moito, pero a lei non vale que diga que vai á Fiscalía, porque un menor non sabe o que é a Fiscalía. Non sabe que edificio da súa cidade está a Fiscalía. Non sabe a que se dedica a Fiscalía. Co cal é irreal pretender que ese paso se dea.
A situación na Galiza non parece especialmente problemática, é dicir, non estamos en primeiros lugares de produción de delitos de odio, ou polo menos non teño recordo diso. Pero son datos que, de novo, hai que coller con moitas pinzas, porque a porcentaxe de infradenuncia está xogando moito. E hai moitas situacións nas que, bueno, pois non se detectan. Por exemplo, non temos un observatorio de ámbito autonómico que detecte casos de violencia. Temos o observatorio que ten alas na Coruña, que funciona moi ben, funciona extraordinariamente ben, pero ten en principio un ámbito municipal. Recibe casos de toda Galicia? Correcto. Agora, pero non é, o seu nacemento non foi para iso. E o Observatorio Autonómico non está recollendo estas cifras. Que pasa no interior do país? Que pasa na zona sur do país? Que non temos datos reais ao respecto disto. Non? Que datos temos a veces? Eu teño estado en algunha desas mesas de traballo, pois temos datos de denuncias policiais e de accións iniciadas no xulgado. Son significativos de algo? Non, porque para que se entenda, os casos que detecta Alas nun ano son moito maiores que os que detecta a policía, polo sesgo de aproximarse á policía, non que comentábamos antes. Se a policía me detecta 50 e Alas me detecta 80, pois algo está fallando. Sobre todo na policía. Bueno, pois quizáis hai unha barreira aí, non? E se Alas detecta 80 é unha cifra inventada. Se Alas detecta 80 tendo un ámbito fundamentalmente municipal, cantos casos non haberá ao largo do país? Casos que escapan ás estadísticas da Oficina Nacional de Delitos de Odio. Co cal, moitos non estamos á cabeza, nos poucos datos que temos crece, pero ollo porque estes datos, bueno, teñen varias lagunas. Precisamente, se falamos de menores, atopámonos co problema engadido de que moitas veces non queren ir contra a súa familia ou que non teñen outro lugar no que refuxiarse. Hai unha barreira aí, desde logo, eu creo que é evidente, non? Ademais, penso que xoga moito medo da incertidumbre. Bueno, o denuncio é que pasa aquí, non? Porque eu ese mesmo día pola noite teño que estar na mesma casa con esa persoa. Medo de incertidumbre porque en moitas familias se verifica a amenaza de mientras vivas en mi casa mis normas ou si haces esto te vas de casa. Co cal, si me expulsan de casa, que fago? Con que recursos vivo? Onde vou a vivir? E, de novo, por desgracia, é unha historia relativamente habitual en colectivos. Menores, non menores de moi baixa idade, pero sí con 15, 16, por aí, expulsados do domicilio. E que facemos con iso? Porque non hai, digamos que intersecciona o problema dos delitos de odio coa falta de vivenda pública no país. E a falta de vivenda de emerxencia en algúns zonas do país. Bueno, unha persoa en rúa, ou que potencialmente en rúa, pois que facemos? Non ten recursos, non tampouco para sosterse. Unha renda tarda tempo en tramitarse, no mellor dos casos, non? De novo, a comunidade soluciona os seus supostos, moitas veces á marxa das administracións. Pero sí que a incertidumbre do que virá despois, non? E, ademais, bueno, medo a que se verifiquen violencias que foron amenazadas antes e se eu denuncio é posible que se manifesten. Bueno, a situación é moi peligrosa. Sí. Por último, para pechar este vídeo, vou deixar outro anaquiño máis da entrevista con Miguel, porque creo que explica moi ben a problemática a hora de aplicar de maneira efectiva esas cuestións. Os delitos de odio están moi ben na formulación. Se lees os delitos de odio, valo entender, que é raro nunha lei que o entendas. E, ademais, vas a quedar esa sensación de ostras, que guai, mira ti que castiga isto. Entrar na profundidade significa tomar conciencia de que non se castiga iso. E por que non se castiga iso? Porque en moitas ocasións, sobre todo nos discursos de odio, o criterio da Fiscalía é que é eso liberdade de expresión. É dicir, vas a chegar á Fiscalía despois de vencer a victimización secundaria, despois de vencer o medo a todos estes factores, despois de vencer a infradenuncia, colocas unha denuncia, ponlle, na Policía Local do teu Concello ou na Policía Nacional. Fais unha instrucción penal, unha investigación penal, chegas con moita sorte e sin saber moi ben por que chegas a xuízo. Bueno, é posible que o fiscal e o xuiz consideren que eso non é un delito de odio. Que consideren que é liberdade de expresión. A dicir, as manifestacións do estilo denigrar a un colectivo en redes xa teñen ido a tribunais. E xa se ten dito que eso era liberdade de expresión. Que é algo que eu non comparto, porque se todo é liberdade de expresión, por que creas os delitos de odio? Se non os vas a utilizar nunca, para que os creas? Non ten moito sentido, non? Por exemplo, outro exemplo que se pode ver relativamente gráfico. O autobús de Hazte Oír. Un autobús laranxa enorme
que ten rotulado nun lateral os nenos teñen pena, as nenas teñen vulva, que non te enganen, non sei que, non sei que. Ven a Galiza, se non recordo mal, no 17 e 18, en Santiago de Compostela. Bueno, moitos colectivos entraron en cólera con razón, e a ciudadanía, bueno, manifestou que non podía ser, bueno. Presentas un escrito en Fiscalía dicindo que se inicien investigacións por delito de odio. Resposta da Fiscalía, liberdade de expresión. Co cal deixate un pouco como activista ou como colectivo, como víctima, deixate totalmente desamparado. É dicir, o mecanismo que o dereito creou especificamente para protexerme non funciona. E agora que? Que fago con isto, non? En que situación me deixan? Pois deixame desamparado ou desamparada e sin moitas posibilidades de acción. É dicir, os delitos de odio, idea conceptual moi ben, agora hai que aplicalos. E hai que creerse la vaina. Hai que creerse el espírito, non? Hai que estar nesa línea. É dicir, se ti queres protexer un colectivo, a interpretación da túa norma ou das normas ten que ir nesa línea, non? De protexer os dereitos do colectivo. E en caso de que esteas en dúbida entre dous supostos, teste que ir o que máis protexe a víctima. Porque senón non estás facendo ben esa labor, non? De defensa proactiva, por dicirlo de alguma maneira. Se toda liberdade de expresión, a quen estás amparando? As persoas agresoras, non as víctimas. E está moi ben que cada un pode decir moitas cousas en determinado momento, moi ben, sí. Eu defendo eso desde logo. Agora, cando empezas a lesionar o dereito, a dignidade, a propia imaxe, a honra das persoas, eso xa non está ben. Como sempre, agardo que este vídeo te servirá para resolver algunhas das túas dúbidas ou coñecer máis sobre esta realidade. Moitas grazas por ver o vídeo e por chegar ata aquí.